O berro de dor da comunidade indíxena plasmado por Osvaldo Guayasamín na súa serie Emocións escoitarase ata finais de abril no Museo do Gravado de Artes. Esta mañá inaugurábase a exposición composta de 20 litografías que refiren os máis fondos sentimentos humanos plasmados dende unha visión expresionista. Agardo que esta exposición, que amosa moitos dos sentimentos básicos do ser humano, cunha perspectiva expresionista e vibrante, contribúa a mellorar a nosa sensibilidade, pero tamén os nosos sentimentos de empatía cos desfavorecidos, logrando o que o artista pretende. Nas súas palabras, pretende bater no corazón, ferir a nosa conciencia. A impresionante voz da soprano Paula Sperber e o relato da crítica de arte Fátima Otero conduciron os asistentes nun fermoso percorrido pola obra do afamado artista, falecido no ano 99. O Picasso hispanoamericano deixou durante a súa dilatada carrera unha extensa obra baseada no compromiso social dos máis desfavorecidos. Pero él afirmaba que, a diferencia de Picasso, él non inventaba formas, non buscaba novas achegas, sino unha arte ligada á dor do home. As litografías que hoxe se expoñen aquí, Emocións, mostran todas esas variadas expresións de desesperación, resignación, pranto, tristeza, melancolía, que isume, tenrura, coas que os seres humanos se manifestan en todas as épocas. Mans e rostros cunha estética vanguardista caracterizan a mostra que se pode visitar no Museo Ribeirense, un espazo singular que, como destacou a vicepresidenta da Deputación da Coruña, aspira a divulgar os seus fondos máis aló destas instalacións. Espazos onde expoñer, espazos onde estar, que se sexa un dos selos, non, de identidade do propio museo, e que, aparte diso, para além diso, sirva para facer, para traer exposicións, para que estas exposicións tamén, na medida do posible, intentaremos que poidan tamén ser levadas, de iso estivemos falando hai un pouco de tempo, que poidan ser levadas tamén a outros concellos da provincia. Ademais das litografías de Guayasamín, o museo dispón dunha amplísima colección de obras firmadas polos máis destacados gravadores. Sí, desde a primeira planta hasta aquí, pois vedes obras de Kafka, de Saura, esa exposición de serigrafía que temos pois de artistas portugueses, froito do convenio que temos co Concello da Garda en Portugal, e aquí, pois, Guayasamín. Auténticas xoias dende Goya ata Dalí, o alcance de todos.